Xa temos micro aberto. Cando digades, non digas moitas impertinencias. Sí, empezamos. Hola, ahora nos toca a nolas dúas o turno. Eu son Bea Otero da asesoría e estou aquí coa nosa homenaxeada, que xa recuperada da impresión. Ahora xa podes disfrutar un poquinho máis do escenario, así sentirte cómoda, mirar o bonito que deixaron. Mira, o teu currículum vai ir polo aire, porque a tua presentación, porque mira, entre o currículum que tes, que é languísimo, se me poño a lelo non acabo, que está na Wikipedia e na súa páxina, o podedes ver, e ademais que a xente xa te coñece, por eso estás aquí, non? Entón, moi resumidamente, solo decir que xa coñecedes, que un fervello, un coinquieto, nunca parou, entón pasou por ser editora, por ser xestora cultural, escritora, pero tamén é investigadora, e a súa tese doutoral, que teño aquí apuntada, albo el testemunho a chegar á realidade das crianzas, estudia o realismo social no álbum ilustrado. E sobre eso nos vai a falar, e si que xa non te quito un segundo máis. Vou presentar hoxe unha parte do meu traballo de investigación do álbum Testemuño, que estiven como 10 anos, máis ou menos, traballando neste tema, que despois levou como 5. Facer a tese para min foi unha cousa absolutamente traumática, supoño que para todo o mundo, pero... E agora que xa pasou un tempiño, xa me estou reenamorando dun traballo que lle dediquei moito tempo, moita ilusión e que, bueno, penso que é interesante tamén compartir algunhas das cousiñas, algunhas das conclusións. A miña intervención de hoxe chamase Álbums para entender e mudar o mundo, porque, digamos que dentro do mundo do álbum ilustrado, eu traballei, como sabedes, no Cerne de Calandraca e en Oco, traballámoslo o álbum, pero sempre desde unha perspectiva máis desde o ámbito doméstico, por así decilo, non? Máis interno. E para min o álbum sempre foi un espazo propio para, por exemplo, os contos tradicionais, as historias do día a día, domésticos, pero descubrín unha parte do meu traballo de edición se baseaba en andar percorrendo o mundo, un traballo internacional de feiras do libro. E iso me permitiu ter unha visión global ben interesante, poder achegarme a produción literaria de literatura infantil e juvenil, de álbum principalmente, de boa parte do mundo. Entón, a min iso servimo tamén un campo de experimentación, de traballo, de alimentación do que era o álbum ilustrado e das cousas que podíamos facer. Unha das cousas, eu estudei xornalismo con unha mala decisión, porque realmente non tiña vocación xornalística ninguna e non exercín prácticamente nada, pero sí é certo que hai algo que sí me interesa, non? A realidade. Interésame, ademais, como chegarlle á realidade das crianzas. E penso que dentro dos álbuns ilustrados, os libros para as primeiras lecturas, debería tamén haber un espazo destinado para chegar esa realidade. A realidade desde un aspecto sociopolítico e histórico, de alguna maneira, non? Porque non hai xornais para a rapazada, chegan as novas a través dos medios de comunicación sin ningún tipo de filtro e estamos privando a rapazada de coñecer o contexto actual ou o contexto próximo da nosa realidade, e penso que é necesario, non? Focámonos moito mellor en aspectos máis íntimos, máis personais, máis familiares, pero creo que a sociedade, creo que o realismo social, que é unha literatura que a mí sempre me interesou, tamén debería estar presente na literatura infantil e juvenil, que está, pero tamén no álbum ilustrado, non? Entón, a mí interesoume traballar e estudar o conflicto. Todo isto empezou nunha viaxe que fixen a Xapón, na Feira do Libro de Tokio, que atopei unha edición en xaponés, que, bueno, hoxe teño aquí a inglesa, que se chamaba Hiroshima no Pika, que é un álbum publicado no 1980. Cando vin ese álbum, chamoume moitísimo a atención que era para o público infantil e era un álbum que falaba da bomba de Hiroshima.
Para min foi un shock, non? A feita a traballar os álbums desde outra perspectiva, moito máis lúdica, moito máis íntima, pois ver como a través da ilustración, que a min a relación texto-imaxe é algo que me apaixona, non? Como unha forma de contar historias de doble vía. Ver ese álbum, a min fíxome algo dentro de como é posible un álbum ilustrado para contar unha experiencia tan dura, non? Como é un feito real, histórico, que aconteceu e que, ademais, tipo consecuencias tamén para as crianzas, non? Bueno, pois a partir de descubrir o Hiroshima no Pika, el destello de Hiroshima foi publicado en español, aínda que é un libro que penso que é imposible de atopar hoxe en día nas bibliotecas, pode que estea. Aí pensei un pouco en desenvolver máis e atopar que outro tipo de libros podía haber que traballasen esas temáticas. Bueno, vedes aquí, Toshi Maruki é unha artista plástica xaponesa ben coñecida e que dedicou boa parte da súa vida a traballar para falar das consecuencias das bombas de Hiroshima e Nagasaki. Un traballo durísimo que foi moi... Durante moito tempo estivo prácticamente sen reeditarse, porque ademais non se falou moito durante moito tempo en Xapón e menos para as crianzas desta situación. Bueno, vedes que as ilustracións. A medida que fun buscando ese tipo de libros, o seguinte que atopei foi Rosa Blanca. Foi un libro, Rose Blanche, foi un libro que se publicou nos Estados Unidos no ano 1985. Chegou a España na edición de Logues de Rosa Blanca, e é un libro que, bueno, pois como, non sei se o coñecedes, se non, eu convido-vos a visitalo, un libro que fala desde a perspectiva dunha crianza da época do nazismo, non? Da Segunda Guerra Mundial. Eu creo que é o primeiro libro que aquí en España coñecemos desta perspectiva de Roberto Innocenti, que ademais Roberto Innocenti, bueno, supoño que coñeceredes, Calandraca ten editada boa parte da súa obra en galego e a que non en castelán. Para min é un dos maiores narradores de historias como ilustrador do século XX, non? Que paga moitísimo a pena chegarse a todo o que el fai. Bueno, creo que esta é unha das imaxes icónicas, non? A imaxe de Rosa Blanca cando se atopa nun campo de concentración, como ela vivía o seu día a día cando chegaron os nazis á cidade, non? A min interésame moito as dúas perspectivas. Unha, contarlle a realidade ás crianzas, pero por outra parte tamén poñer o foco na ollada das crianzas sobre a historia, sobre a realidade, non? Non é só contarlle a través dunha historia o que aconteceu, sino como lles afectou a elas propias. Entón, a min, bueno, pois, a partir de aí fun desenvolvendo, non? Esa idea. En Estados Unidos, bueno, Roberto Innocenti é autor de outra obra que probablemente coñezades máis, que témola tamén en galego, que é A historia de Erika, un libro que se publicou nos Estados Unidos no 2004 e aquí no 2003. Creo que é un dos libros, penso, máis coñecidos de Innocenti, que tamén volve outra vez ao tema da Segunda Guerra Mundial e do nazismo. Que as imaxes, ademais de Innocenti, son absolutamente impactantes. Creo que non se poden contar máis cousas, porque ademais na historia de Erika el fai un falso documentalismo, porque parece que está facendo unha fotografía, pero en realidade está chea de subxetividade, non? As ilustracións de Innocenti son para perder horas esculcando en todos os detalles. En Estados Unidos sí que tive a oportunidade de ver, había unha cantidade enorme deste tipo de libros, non? Que en Estados Unidos chaman de historical fiction, picture books, ficción histórica. Tiña moitísimos, porque digamos que os Estados Unidos no mercado editorial aproveitouse moitísimo o álbum ilustrado para contar a súa propia historia. Moitísimos, atopei moitísimos, sobre todo do tema da segregación racial, da inmigración. E, bueno, pois había unha cantidade desde, bueno, pois moi elevada, era moi habitual. En Francia tamén, o que se chamaba o álbum documentaire. E, sobre todo, narrábase a historia da Segunda Guerra Mundial, por exemplo, tamén, non? Ademais, é moi curioso, porque se vos fixastes no de Estados Unidos, hai como unha representación figurativa no que casi a ilustración busca representar como se fora unha fotografía. No caso de Francia, traballaba máis os aspectos máis creativos da ilustración. Quero dicir, para documentar, para falar da realidade, non é preciso que sexa sempre cun mesmo estilo de ilustración. Quero dicir, vale calquera tipo de achega artística.
E é moi curioso porque grazas precisamente a que en Estados Unidos e máis en Francia traballaron moitísimo este tipo de libros, foi que nos chegaron a nós, chegou ao noso mercado editorial este tipo de obras, pero foron traducidas. Eu sempre quero chamar moitísimo a atención, supoño que de formación de exeditora, cando vedes un álbum ilustrado, mirade sempre os créditos. Na maior parte dos álbuns ilustrados, afortunadamente está mudando bastante esta situación. Se mirade os créditos dos álbuns ilustrados que temos, case todos son traducións de obras que se editaron noutros sistemas literarios. Boa parte do mercado anglosaxón e tamén en francés bastante. Entón, esta historia de Mao Zedong, un libro da editorial Corimbo, penso, e que fala tamén, moi curioso, da vida dunha crianza na época de Mao. Nós temos eses libros traducidos grazas a que noutros países se decidiron a editalo. Non é o mesmo editar un libro cunha editora, chama unha autora, unha ilustradora, faga todo o proceso de traballo, de composición, que o feito de traducir, que está moi ben, pero o mesmo traballo non é. É moi curioso porque nós temos o que eu detectei no meu traballo como primeiro álbum ilustrado que fala da Guerra Civil Española, pois un álbum que se publicou en Francia por primeira vez, que é o álbum Guernica. Nós temos a edición de Calandraca do 2008, pero o libro foi editado inicialmente no 2007. E é polo menos o primeiro álbum sobre esta temática que eu atopei, despois de atopar, non sei, cantísimos centos de libros, milleiros, podría decir, que falaran da Segunda Guerra Mundial. Que curioso que a nosa historia se conte por primeira vez desde a perspectiva dun francés. En América Latina, que tamén tiven que ir moito por cuestións de traballo, as feiras, sobre todo de México, estive tamén en Colombia, atopei principalmente outro tipo de narrativa de álbum para o público infantil que, eu centrei na editorial Ecaré, basicamente porque estou buscando referencias que a vos resulte fácil tamén chegar a elas. Ecaré é unha editorial venezolana, pero que tamén ten a súa sede agora, dende hai uns anos, en Barcelona, e se poden atopar os seus libros con certa facilidade. Pois hai dous libros que foron, creo que moi importantes dentro deste tipo de narrativa, que un é De noche a la calle, de Ángela Lagos, Sena de Rúa, é unha ilustradora brasileira, que contaba. Este libro é moi interesante, que se o podedes, se non o coñecedes, un libro que penso que ainda se pode conseguir, un álbum, un silent book, un libro sin palabras no que conta a infancia dun menino da rúa, universal en realidade, só a través das imaxes. E outro libro que tamén a min me impactou moito, da editorial Ecaré, que tamén temos, penso que está ainda disponible, do ano 2000, se chama La composición, que é un texto, recollendo un texto de Antonio Escármeta, con ilustracións de Alfonso Ruano, que narra a ditadura de Chile, tamén desde a perspectiva dun rapaz. Este libro creo que tamén dos máis coñecidos e é un libro moi interesante precisamente porque, aínda que trata unha anécdota moi particular, non é que conta a historia con batallas, con datas, con nomes, ni moito menos, conta unha experiencia doméstica dun momento determinado, dunha vivencia dun rapaz, pois que lle entran na escola a preguntar aos milicos, a preguntar polas actividades que se desenvolvían na súa casa. Son anécdotas moi particulares, pero creo que nos dan unha visión ben interesante do que foi a historia, a nosa historia máis recente. Pois o conflito, a min é o tema, o que me interesaba é un conflito sociohistórico, por así dicirlo, máis desde a perspectiva política que un conflito interno. Cando empecé a traballar este tipo de libros, a guerra era ás veces en clave simbólica, pero a min interésame máis os que teñen un contexto referencial concreto, os que acontecen nun tempo e nun lugar. Entón, pois foi un dos temas que máis aparecen, pero que nos pode ben axudar. A guerra é algo que, desgraciadamente, está no noso día a día. Foi parte da historia, pero na actualidade existen guerras, nas que, ademais, nos participamos dunha maneira ou outra e que, ademais, temos as súas consecuencias. E as crianzas como as víctimas máis silenciosas e silenciadas de todas as guerras do mundo. Hai un libro que a min me gusta moito, creo que non se pode atopar, ao mellor nas bibliotecas, que se chama La cruzada de los niños, que editou El jinete azul, Antonio Ventura. É unha ilustración, unha adaptación, non, Carme Sole Vendrell ilustrou o poema de Bertolt Brecht. Eu creo que é un dos libros máis tristes que máis
dos que vi na miña vida. Un poema durísimo, pero creo que un álbum ilustrado moi conmovedor, creo que tamén ben interesante para chegarnos a él. Se o podedes atopar nalgúnha biblioteca, está moi ben, non? Hai un libro tamén que a mí me encanta, que tamén é unha adaptación de poemas, non é unha adaptación, perdón, é un álbum basado en poemas. Así, o de Bertolt Brecht era un poema longo, La cruzada de los niños, neste caso, Garra de la guerra, foi un traballo magnífico que fixo a editorial Mediavaca de Valencia con poemas de Gloria Fuertes, non? É un libro tamén ben interesante para lerlle a rapazada con poemas, con ilustracións. Gloria Fuertes, ademais, creo que contou a guerra desde a súa perspectiva de cando era nena como ninguén. Principalmente, como vos comentaba, o que atopei foi moitísimos álbums ilustrados que falaran da Segunda Guerra Mundial. É relativamente, non é moi difícil chegar a esa conclusión tamén por saber desde que parte se contou. En Estados Unidos, ademais, hai moitísimas editoriais e moitísimas editoriais que puxeron o foco, non, sobre esta realidade. E tamén quería traervos un pouco, mostrovos eses 3 libros, precisamente porque para contar a historia pódese narrar visualmente desde enfoques plásticos moi distintos. E aquí, por exemplo, vedes Rosa Blanca, que ten un realismo, aínda que vos comento que hai que mirar un pouco para ver que non é unha realidade obxectiva como a dunha cámara. As cámaras tampouco son obxectivas. Pero, bueno, distintos tipos de ilustración, non? A min interésame moito contar a historia con ilustracións porque o texto normalmente o texto dun álbum é un texto moi contido, moi breve. A ilustración é a que recrea o contexto, o tempo, o espazo, os personaxes, as expresións, as roupas. E creo que é moi interesante, non, facer esa chega á historia ou á realidade tamén a través deses elementos que non están nas palabras, pero que nos comunican e que ademais que nos chega a información dunha maneira, creo que moito máis impactante. Aquí poño exemplo de libros tamén que en España tiveron así un percorrido bastante longo. A versión ilustrada de Ana Frank, que tamén é unha traducción, a Historia de Erika, que tamén é unha traducción. Tamén no mercado editorial francés traballouse moitísimo este tema e nos temos libros como Sálvate Elías, de Calandraca, tamén grazas a ese traballo. Vedes que visualmente non teñen nada que ver estes traballos entre sí. E creo que iso tamén é interesante, non? A min hai un libro que me encanta, que eu non sei se se pode atopar moi facilmente, penso que non, que se chama Otto, autobiografía dun osito de peluche. A min pareceme delicioso, unha historia fermosísima, porque este tipo de libros que eu estudio, que deben chamar algún testemunho, precisamente polos testemunhos que reflicten, non, o das crianzas. Neste caso, quen narra a historia non é un neno ni unha nena, é un oso de peluche que vai vivindo unha historia desde que lle regalan a un rapaz xudeu, a un rapaz alemán que lle regala o seu amigo xudeu e vai pasando unha serie de aventuras, de infortunios que acaban nos Estados Unidos e, bueno, pois unha historia moi fermosa, non? Entón, a mí interésame moito dentro dos libros o punto de vista, non? Quen conta a historia, quen narra a historia. Interésame deste tipo de álbums que vos comento cando se narra non para as crianzas, sino desde as crianzas. É completamente distinto como se conta unha historia, se a contas para ou se a contas desde. Entón, bueno, pois eu creo que este libro de Tommy Ungerer, que é un dos grandísimos pioneiros da creación de álbum ilustrado, pois creo que é unha historia que paga moitísimo a pena. A Guerra dos Nenos non, pero este o podes atopar en un montón de bibliotecas públicas. Estou aquí consultando o catálogo. Eu creo que a edición de Ediciones B do ano 2011, eu tentei mercalo, cando estaba ca tese non o atopei, tiven que ir a bibliotecas precisamente, pero é un libro fantástico. E ademais a sensibilidade, non, de como se narra desde outra perspectiva, como o libro aquel de Judith Kerr de cando Hitler robou el conejo rosa, non? Ao final, esos peluches que son as compañeiras de viaxe e que, bueno, de alguna maneira teñen esa carga simbólica, non? Que van a viaxe de vida con nós. Hai un proxecto editorial que a min me fascinou desde un primeiro momento, que se chama La Guerra dels Grans. É un proxecto que se fixo en Cataluña pola editorial Tantágora, que se fixo entre 2007 e 2008 e foron álbums ilustrados
nos que se contaban historias domésticas, particulares, de capítulos da Guerra Civil, non? Entón, foi un proxecto fermosísimo que contou ca colaboración se non me equivoco, do Concello de Barcelona, que se fixo para un momento puntual, pero que tampouco tivo un percorrido, non? Porque ese é o problema de algunhas publicacións, cando se fai unha publicación nunha institución ou para unha efeméride concreta, se despois queda nesa efeméride ou nesa institución e non ten percorrido, claro, o libro se non chega o que falamos da comunicación, non está moi ben facelos, pero que circulen, non, que cheguen, que cumplan a súa función final, que circular, non, e contar esa historia. É un proxecto fantástico que eu creo que tamén é un pouco difícil de atopar, pero se alguén ten a oportunidade, e realmente creo que foi o primeiro proxecto de álbum ilustrado no Estado que falou da Guerra Civil, non? Podemos atopar moitísimos conflitos, podemos atopar a historia dun neno na China de Mao, pero non podemos atopar, ou é moi difícil atopar a historia dunha nena na Guerra Civil, non? Entón, este proxecto que tivo 3 títulos, que son El Tres Tambors, Fil de Roxo e El Barret del Milicía. Son 3 obras fantásticas que pagan moitísimo a pena. Temos moito máis recente, os que vos comentaba, de La Guerra dels Grans de 2007. A min hai un libro que vin xusto no momento no que saiu, que se chama Mexic. É un libro que teño aquí. A mí é un libro que me encanta. Un libro que está editado por ediciones Libros del Zorro Rojo e que conta a historia do barco Mexic que levou aos fillos dos republicanos a Morelia, a México, non? É moi curioso tamén, eu coñecín a autora, María José Ferrada, que é unha muller chilena. Tamén outra vez contase a nosa historia, non? Parece que teñen que vir de fora para contar a nosa historia. A min hai algo que me sorprendeu moitísimo. Pois é un libro fantástico que conta esa anécdota, esos nenos que tiveron que marchar na Guerra Civil, que foron a México e que a maior parte deles quedaron alá, non? Contase, ademais, desde esa sensibilidade, porque eu creo que é moi importante contar esa historia, pero meterse na pel dunha crianza e contalo desde a súa perspectiva, eso non todas as autoras o fan, e María José Ferrada, que é unha autora que, máis a min, me gusta moitísimo, faino de maneira maxistral. As ilustracións son de Ana Peñas, unha ilustradora catalana, que non sei se coñecedes unha edición que non é moi coñecida, que se chama En Transición. Eu quedei así tamén bastante impactada. É unha de Ediciones Barlen, unha editora pequeniña, contar en álbum ilustrado tamén a transición. Ese é outra, como se chama, unha pataca fervida, non? Outra caixa dos tronos para vir, non? Pero, están saindo cousiñas, están sendo proxectos ben interesantes que nos poden axudar a contar esa historia. Ademais, agora hai un momento, creo que eu estou gozando moitísimo, xa acabei o meu traballo de investigación, a tese, pero sigo axexando, non? Unha vez que quedas prendida a este tipo de temas, xa é inevitable, non? Xa son case para sempre. Hai uns proxectos agora que eu estou descubrindo e que a verdade é que son magníficos. Teño aquí este libro, La anarquía explicada a los niños. Isto é, o como din agora os adolescentes, unha fantasía. Unha reedición dun libro de 1931 que fixo a editorial Libros del Zorro Rojo, efectivamente, dun manual do ano 31 no que se explicaba anarquía ás crianzas. Eu sigo facendo aquí as labores de búsqueda en transición tamén en moitas bibliotecas públicas. E tamén unha edición de Media Vaca, outra vez, a editora de Garra de la Guerra, fixo a reedición duns volumes que se editaron nos anos 70, no que se explicaba tamén, son 3, aquí en galego temos 2, así a dictadura, os homes e as mulleres, e esta edición galega é da man de Catro Ventos Editora, que a mí é unha editora que coñecín hai pouco e a verdade é que me apaixona todo o que fan, non? Entón, son edicións que se fixeron hai 40 e pico anos e que agora se están reeditando. E creo que é moi interesante tamén, porque é ver esa visión desde outra época tamén, non? Entón, son libros que creo que nos poden dar unha perspectiva da nosa historia recente ben interesante. As guerras é un dos temas principais que eu atopei nestes tipos de álbum de realismo social, por así decirlo,
Pero, de alguna maneira, moitas veces o tema da guerra está vinculada tamén ás migracións, non? Un dos primeiros álbums que atopei que falara das migracións, pois é un libro que se chama El diario de la caja de fósforos, da editorial Juventud, do ano 2013, pero tamén é un libro traducido. Entón, a migración que se conta é a migración dos europeos a Estados Unidos, non? Bueno, entón, eu tamén tería agradecido ver un álbum sobre as migracións, por exemplo, dos galegos a Argentina, non? O de migrantes que ben coñecedes todos, que non é tanto un álbum, pero creo que falando disto non o podemos esquecer, non? Fala máis en clave maravillosa, pero creo que os referentes son inevitables, pero Xantan conta a súa familia, a familia do seu pai e dos seus avós que migraron cara aos Estados Unidos. Pois estas viaxes, como vos comentaba, estas migracións, neste caso, en outros libros que estamos atopando, que xa temos hoxe en día, teñen que ver precisamente non tanto unha migración económica, sino unha migración por cuestións políticas, non? Por cuestións vinculadas á guerra. A min este libro, que tamén é unha traducción, El viaje de Francesca Sana, de Impedimenta, que tamén conta a historia dunha familia que teñen que fuxir porque o seu pai está detido, non? Interesa moito precisamente a realidade e a ficción, como ve a viaxe a crianza, que conta a historia, porque moitas destas historias están narradas en primeira persoa, precisamente, non? Entón, como vai narrando esa historia dunha viaxe que el pensa que é unha cousa, pero que en realidade é outra, non? Aí contrapoñes este libro, interésame moito, porque ten o punto de vista do neno que narra e despois da realidade, non? Da nai. Eu creo que é unha maneira moi interesante para contar tamén a situación. Isto conecta con nós directamente, isto está pasando día a día. Se temos a televisión prendida, os nenos e as nenas están vendo o que está acontecendo cada día. Os migrantes que chegan, a situación dos refuxiados. Nos tamén temos a obriga de explicarlle esta situación no mundo no que vivimos. Calandraca editou non hai moito este libro que se chama Unha longa viaxe, con J, non sei por que parece. É un libro que sí é un libro, non é unha traducción, é unha edición propia, e é un libro que, ademais, moi fermoso, non? Porque fala das migracións en dúas claves, as migracións dos paxaros que veñen de África e despois esas migracións paralelas que veñen, non? Entón fai un paralelismo tamén, creo que moi interesante para explicar, non? Para explicar e por o contexto a situación que estamos vivindo. Hai un libro que a mí me interesa moitísimo, que se chama Migrar, non sei se o coñecedes. É un libro que se publicou en México no ano 2011 e que Factoría K de Libros editou aquí en español. O bo que teñen os álbums, este é un álbum ben particular, isto mesmo é un libro acordeón, é que nos permiten xogar tamén cos propios elementos, cas gardas, ca portada, ca portadiña, digamos, o álbum como obxeto tamén é un espazo moi interesante para contar unha historia antes de que empecen as palabras, non? Entón, Migrar, a min interésame moito polo formato orixinal que presenta, pola historia que conta, pero tamén me interesa porque está utilizando para contar a historia un formato típico mexicano que é a narración visual no que se chama o papel a mate, non? Esta narración en vertical a través de imaxes. Entón está recuperando unha maneira de narrar tradicional para un formato actual. E é unha maneira tamén de reivindicar a identidade, non? A identidade tamén a hora de contar historias, a hora de narrar visualmente unha historia. Non é o mesmo un Disney, unha maneira gráfica de representar dos Disney do ano 50 coa maneira indíxena, non? Entón, nese sentido, creo que tamén é interesante achegarlle a rapazadas distintas maneiras de contar en imaxes as historias, ofrecerlle tamén esas representacións variadas que son, finalmente, a identidade, non? Que marcan tamén a cultura e a identidade dun país. Migrar, en realidade, fala da migración dos mexicanos a Estados Unidos, pero, fai tamén unha comparación con períodos anteriores. O que publicou hai tempo tamén Caixa de cartón, e un libro que, dentro dunha
colección que se chamaba Contextos, que eu creo que tamén foi unha das primeiras coleccións que se centrou en falar precisamente disto, non? No contexto social, político, histórico, económico. E, bueno, pois fala tamén dunha familia que ven nunha patera que acaba vivindo nunha caixa de cartón, non? Entón, bueno, pois esa realidade forma parte do noso día a día. Tamén nos sirve, moitos dos libros que eu estou falando, non me podo deter, porque senón non me dá o tempo, pero é moi curioso porque en boa parte dos libros os nenos e as nenas protagonistas da historia non teñen nome e non veñen dun país e non teñen un contexto específico. Por que? Porque se utiliza, digamos, esa ausencia de nome para universalizar, non? A historia dese neno que se conta nesta historia, en realidade, a historia de centos de nenos e de nenas. Entón, digamos que unha das características deste tipo de libros e que nos poden axudar é que a través dunha historia particular, individual, coñecemos unha historia dunha colectividade, non? Eu chameille testemunho porque para min ten unha relación moi directa coa literatura testimonial latinoamericana que precisamente buscaba iso, contar historias de vida das subalternas, das que non aparecen na historia oficial precisamente por iso, non? Entón, bueno, pois, eu penso que as crianzas son subalternas dentro da historia, non se reflicte as súas vivencias. Hai outros libros, sin embargo, no que podemos traballar contextos concretos, determinados, de tempos, de espazos, de países, de conflitos, con nomes e apelidos, como El cielo de Afganistán, que publicou Cuento de luz no 2012, ou de López. Para mí López é unha editorial de referencia neste sentido, unha editorial pequena, de Salamanca, pero que leva editando, penso que como uns 40 anos, e foi, creo que, a primeira editorial dentro do Estado que apostou por utilizar o álbum ilustrado precisamente para tocar a temática social. Non sei se coñecedes un álbum que se chama La Isla, que tamén é un álbum durísimo, non? Que fala da diversofobia, non? Da xenofobia principalmente, non? Mais en clave simbólica. Neste caso, La Zapatilla Roja é un álbum referencial que fala do conflito da franja de Gaza, non? Algo tamén que cada certo tempo é, por desgraza, actualidade nos medios, non? Bueno, pois esta conta a historia tamén dun atentado que se fixo no que resultou no que estaban uns rapaces. Hai un tipo de libros que son quizáis para máis pequenos que traballan temas de contextos propios específicos, pero digamos dunha maneira máis universal, non? Aquí, por exemplo, Sin agua e sin pan é un libro moi sinxeliño, moi riquiño, de Luisa Mavisca e de Guridi. A mí é un libro que me gusta moito, que fala do absurdo, non? As balas, as fronteiras, os países divididos e como ao final os rapaces acaban dando unha solución. Aquí non tiñan agua, aquí non tiñan pan. Ao final, a solución é que chegan os rapaces se vive mejor sin alambrada, non? Pois ás veces o absurdo do mundo dos adultos, que son as crianzas as que dan unha solución que é evidente, non? Vivimos mellor sin muros, vivimos mellor sin guerras. Juventud, a editorial Juventud tamén é unha editorial que ten un fondo ben interesante dentro deste tipo de libros e bueno, pois, fixo, entre outras cousas, traducir moitos libros de Janet Winter, que é unha autora norteamericana que traballou moito o que se chama este tipo de libros, non? Que, aínda que eles se chaman historical fiction, non é só ficción histórica, non é só unha ficción que ten unha ambientación histórica. Hai un componente de reivindicación, finalmente, de denuncia, non? A ficción histórica non ten por que telo, non? E este tipo de libros, sí, de alguna maneira, poñen o foco nas subalternas, nas outras, e chamando a atención de isto está acontecendo. Mirade o que está acontecendo a nenos, a nenas como vos noutros países, non? Bueno, pois aquí conta a historia de Malala e de Iqbal desde Pakistán. Ou tamén nos serve para chegar á realidade das mulleres noutras latitudes do mundo, non? Neste caso, son historias reais, todas as que conta Janet Winter, neste caso, a Escuela Secreta de Nasrin, que fala precisamente das escolas secretas de mulleres que hai en Afganistán para poder estudiar, non? Unha historia tamén ben curiosa e que, bueno, pois moitas veces a nosa rapazada pois ve cousas como da nosa situación que moi normais, non? Como deberían ser. O feito de ir á escola, de que as nenas vayan á escola, nalgúnas latitudes é algo imposible ou algo revolucionario, non? Algo transgresor. Bueno, pois creo que tamén é importante saber a sorte que temos, non?
a vida das mulleres noutras latitudes, a min algo que me interesa moito tamén, que é dunha editorial india que se chama Tara Books, unha editorial que está en... non me lembro agora a cidade. Pois, pasamos aquí un poquinho para adiante. Bueno, pois, é unha editor... Ui, aí teño que ir para atrás, perdón. Chennai. Está na cidade de Chennai. Pois é unha editora que, entre outras cousas, construiu unha editora porque vía que na India as crianzas tiñan prácticamente exclusivamente, de forma exclusiva, libros de estética Disney, basicamente, non? Entón, decía, ca riqueza que temos de narración plástica, de artes gráficas no noso país, porque todas as ilustracións nos chegan sempre cunha mesma estética, realista, edulcorada. Entón, unha das cousas que se fixo en Tara Books é as mulleres que non tiñan das castes máis baixas, que non tiñan medio de subsistencia, pois digamos que foron as que empregaron para ese traballo, un traballo de edición artesanal. Entón, por exemplo, un dos libros que nós temos a oportunidade de coñecer desta editora chamase Los colores de Dulari e conta a historia real, isto é unha historia de vida de Dulari Deva, non? Que é unha artista plástica que narra o seu día a día. Pero, ademais, é que se narra utilizando a técnica pictórica que se chama o mitila, e digamos que utilizan esa técnica pictórica tradicional da India como forma de narración plástica, de ilustración. Entón, isto ten un valor doble ou triple, non? Digamos que esta editorial facilitou a posibilidade de que moitas mulleres saíran da rúa da mendicidade, que se dedicaran ao seu traballo e que, ademais, dignificalo contando a súa historia para o mundo, non? Outro dos libros que tamén temos desta editora chamase Dibujo dunha ciudad e é un libro que publicou como se chama? Tule Ediciones. Pois Tule Ediciones editou este libro que, ademais, é un libro que está feito en estampación. Estampación tradicional, é un libro feito a man. E, ademais, un libro que, se collemos, cheira tinta, non? E tamén conta a historia de Teju Bejan, tamén é unha muller que saíu da pobreza grazas á arte, non? E contou a súa historia. Eu creo que é ben interesante, non? Un tipo de ilustración completamente distinta ao que estamos afeitas, pero é contar a súa historia coa súa maneira de narrar, non? Conta a historia tamén das mulleres. Outro dos libros que podemos conseguir desta editora aquí en España é La esperanza es una niña que vende fruta, que publicou los libros del Zorro Rojo e que, que conta a historia de Amrita Das tamén, non? Que a súa experiencia traballando con estas mulleres. Válenos os álbums, este tipo de álbums tamén para contar a historia de mulleres, neste caso xa non anónimas, sino con nomes e apelidos que tiveron importancia nun momento determinado. Esta conta a historia da bibliotecaria de Basora, non? A muller que unha historia real que aconteceu durante a guerra de Irak, como salvou a biblioteca, non? Dos bombardeos. Ou a historia de Wangari Maathai, con outra edición, neste caso é de Caré, non é de Juventud. Juventud ten case toda a obra non me sale o nome. De Janet Winter, neste caso, e Caré ten esta edición. Bueno, tamén Juventud ten a historia, que é unha historia que me gusta moito, non tanto a edición deste libro concretamente, pero falaban das bibliotecarias que visitaban nos Apalaches as casas a cabalo, levando os libros casa por casa, non? Bueno, son historias que pagan moito a pena recordar. Ou un álbum que a min me gusta moitísimo, se chama El autobús de Rosa, que conta a historia de Rosa Parks. É un libro que editou Bárbara Fiore, editora, conta a historia Federico Silei e Mauricio Cuarelo, é unha edición original de Italia, pero conta unha historia desde unha perspectiva moi original, non? Conta a historia de Rosa Parks, pero narrado desde o avó do neno que aparece na historia, que el foi un testigo nese momento, no día no que Rosa Parks dixo non lle cedo o meu asiento, non? Entón está narrado tamén desde outra perspectiva. Quen conta é o que estaba ao seu carón e non foi capaz de defendela e non foi capaz de negalo, non? Entón, interesa tamén a historia narrada desde distintas perspectivas. E el conta, como dice, eu non me atrevín a defendela nese momento, gracias a ela ti tes dereitos e eu
quedei ali calado, morto de medo, non? Eu creo que esas historias tamén as temos que saber, non? Bueno, pois nos momentos históricos pois hai como distintas perspectivas e creo que esta é moi humana tamén. Sérvenos este tipo de álbums para contar as infancias roubadas. Neste caso, El máis rápido, de Paula Carbonell, Esther García, conta a historia tamén de moitos nenos e nenas que na actualidade aínda se ven obrigados a traballar, non? Como A sombra dos anacardios, de Antón Fortes e Simona Mulachani, tamén de Oco nesta colección Contextos, non? Neste caso, penso que é de Guinea-Bissau. Outra cousa curiosa, Los niños de la mina, é un libro de Fabien Gregor, que é un autor francés, que conta a historia dos nenos que traballaban nas minas españolas. E tamén é curioso, non, como esta historia nos chega traducida dun libro que se editou en Francia primeiramente. Tamén ás veces a realidade, como a pobreza, por exemplo, ou o perigo ou a violencia, pódesenos contar a través dos contos tradicionais, non? Neste caso, unha edición brutal de Lóguez, El soldadito de plomo, unha historia de Georg Müller, original alemán, que conta a través da historia do soldadiño de chumbo, conto tradicional, pois conta, bueno, pois unha historia da actualidade, non? Bueno, aquí vemos unha historia tamén durísima. La niña de rojo, outra vez, de Roberto Innocenti, non? Pois conta tamén a vida das actuais carapuchiñas vermellas nunha cidade, non? A violencia sexual, principalmente, non? É un libro tamén moi perturbador, moi particular. Un libro que acaba de recuperar Calandraca, un libro moi recente, pero que en realidad é un libro que Maurice Sendak fixo no ano 93. Maurice Sendak, sabedes, é o autor de Donde viven los monstruos e que é unha das obras primeiras do que é o álbum ilustrado. Pois tamén, utilizando unhas rimas tradicionais, pois serve para contar a pobreza, non? A pobreza das crianzas que viven nas cidades. Parece como moi inocente inicialmente, non? Pois que estamos nunha rima tradicional de Mother Goose e ao final ten un alto contido social e de denuncia. Temos tamén algúns libros nosos que contan esta historia, non? A historia destas infancias roubadas, non? Da pobreza, neste caso. Un libro que editou Calandraca, con texto de Manolo Rivas e ilustración de Aitana Carrasco, non? Milú, que conta tamén a historia dunha nena que vive nun fogar desestructurado e esa infancia, non? Eu non me meto moito nisto precisamente porque eu traballei máis os aspectos de contexto político, sociopolítico, pero creo que paga a pena tamén chamar a atención sobre como o álbum ilustrado tamén nos serve para contar temáticas máis duras, non? Realidades tan duras como da violencia machista, non? Na que, precisamente, as crianzas son das principais vítimas. Entón, hai algún álbum que, non moitos, non é un tema aínda moi tocado, pero, Lóguez tamén fixo esta edición del Monstro con ilustracións, ademais do vigués Ramón Trigo. Monstro de ollos vermellos é un libro que editou Galaxia hai pouquiño, o ano pasado, que conta tamén unha historia sobre a violencia sexual na infancia. Non é un tema, digamos, é o melón que queda por abrir, non? Contar estas historias que, ademais, nas que as crianzas son as vítimas principais, non? Pero aí creo que é unha temática que aínda custa tocar, falar, que mellor, non? Que falar na súa linguaxe, no seu propio, nunha linguaxe, ademais, coa ilustración que axuda tamén a recibir as mensaxes dunha maneira máis directamente emocional, non? Non temos aínda moitos álbums que traten esta temática, pero, supoño que no futuro, eu penso que agora estáse abrindo un pouco as portas a estas outras realidades. Tamén podes encadir, A sola en el bosque, coñeces de Magela de Marco e Caro Grossi, dúas autoras argentinas que ademais o viviron en primeira persoa. Moi interesantes. Pois perfecto. Sí. Eu collen así algúns pequenos detalles, como a diversidade de sexo e de xénero, que é unha temática que vamos tendo máis, pero non tanto. Está entrando con certa timidez, pero en galego vamos tendo algunha cousiña.
eu quería contarvos tamén bueno, pues a experiencia miña, non? Eu vivín o mundo dos libros sempre, como comentaba, a primeira hora da mañá desde das bambolinas, non? Do escenario, desde a parte de atrás, a parte que non se ve, non? Entón tiven a oportunidade de participar no proxecto de creación, non? Do Cerne e da edición, non? Ainda que eu non era a editora, pero bueno, estábamos ali, non? Dun proxecto que a min me pareceu fermosísimo, supoño que todas coñeceredes, que é Nunca Máis, un proxecto que fixo Calandraca no ano 2003, recollendo a ollada de infancia, non? Sendo as propias rapazas as que escribían e ilustraban o libro. A min parece unha iniciativa ben interesante, non? Deixar falar, porque ás veces, claro, todo falamos para as crianzas, pero cando escoitamos as crianzas, cando deixamos que falen. Entón, este tipo de proxectos creo que aportarían moito. E despois tamén vivín moi directamente a creación de Fume, que, bueno, con texto de Antón Fortes e de Joana Concello, pois que conta tamén a historia dunha crianza nun campo de concentración. Non? Eu vivín ese proceso moi directamente con Joana e con Antón e creo que foi o que, bueno, de alguna maneira, o que máis me impulsou a reivindicar, a estudiar, a analizar, a difundir este tipo de libros que eu penso que aportan moitísimo. Non son libros informativos, quero dicir, son normalmente libros, aínda que estean baseados en historias reais, son libros que contan desde a ficción, non? Pero é moi interesante tamén como a ficción nos serve para encher esos valeiros, non? Que temos na historia. Entón, bueno, pois eu digamos que despois de todo este percorrido, de estar dun lado, de estar doutro, pois levaba xa moitísimo tempo coa idea de por que nos teñen que contar a nosa historia desde fora, non? Como é posible que o primeiro libro que temos xa narrado desde Francia ou desde Chile, non? Estas historias, que medo temos para contar a nosa historia, para contarlle a rapazada a nosa historia nun momento tan extremamente necesario de recordarlo, non? Nun momento no que temos a extrema dereita batendo na porta, non temos que lembrar, non? Como era principalmente a vida das mulleres cando non tiñamos palabra, non? O moitísimo as vidas que se perderon para poder conseguir a liberdade que hoxe temos e o pouco que podemos tardar en perdela como non esteamos atentas. Desta idea, de todo este tempo de traballo, na parte de atrás, pois, bueno, xurdiu a vontade de contar a lavandeira de San Simón, que é o meu último libro, no que me metín de cheo, pois eso, no tema dos libros que estaban estudiando para poder contar unha historia familiar, miña, que levaba moito tempo querendo sair e inaugurando unha colección con Xerais, que lle agradezo moitísimo que me deixase ese espazo, Pequena Memoria, no que principalmente pois todo este traballo que fun facendo, non? Que fun investigando, dicir, por que non o facemos aquí? Coa necesidade que temos, non? É o momento que, como non empecemos agora, non nos van quedar testemunhas vivas que nos conten esa historia. Entón, eu pretendín, bueno, pois, coa lavadeira de San Simón, como vos comentaba, o álbum ilustrado, danos a posibilidade de traballar desde todos os... de todas as partes físicas, non? A mí o que me interesa moito dos álbuns ilustrados é algo que sempre miro, a cuberta contra a cuberta, pero miro sempre as gardas. As gardas, aínda que son o elemento de transición entre o miolo, o papel, o cerne do libro e a cuberta, que algo sirve para pegar o que se chaman os cadernillos, a capa, pois é un espazo para contar unha historia. E eu neste libro aproveitei as gardas para contar o contexto real a través de imaxes do que era do contexto real da historia. Entón, nas gardas de inicio, puxen as fotos dos contextos da illa de San Simón, das lavandeiras, e nas gardas de fin, pois as persoas que están no libro e que, bueno, que son as protagonistas, non? Aínda que o libro é ilustración, Bea Gregores, eu creo que recreou magníficamente esta historia. Para min era importante decir, esta historia non é ficción, esta historia aconteceu, e son estas as persoas. Entón, bueno, pois, para min facer a lavandeira de San Simón foi como pechar o círculo, non? Despois de tanto tempo traballando e estudiando este tipo de libros, o poder facer como a min me petara contando a historia que quixera sempre contar, non? E, sobre todo, que a min creo que o que máis me interesa, abrindo un espazo para que outras conten outras historias. E sí que me gustaría acabar este encontro, vai ser rapidiño, porque tamén os libros están ben, pero tamén hai que comer.
Gustaríame contarvos esta historia. Ai, podes pasar ti, que non sei se me dará a virada para pasar páxina. Sí, ti vaime dando instruccións. Doulle xa? Sí. Sí. As adultas tamén nos gusta que nos conten contos, ou? Hoxe é mércores, e como todos os mércores, a casa recende a roupa limpa, a xabón mesturado co limón e lavanda. A Michu se encanta lle estomballarse nela, fregarse e aniñar facendo un novelo, ata que mamá chega e lle berra, e a gata foxe pola fiestra fume de carozo. Mamá rosma porque lle deixa todo cheo de pelos. A min tamén me gusta deitarme sobre a roupa limpa e o lila. Logo volvo a estricala ben estricadiña, para que non se enfade. Non quero amolala, que xa pasa moito traballo co asunto da roupa. Cargala no lombo, nun cesto ata o río, poñela a remollo, bater nela, pasarlle o xabón, fregar, enxaugar, volver enxaugar, retorcer, cargala mollada que pesa aínda máis para tendela na casa. Despois, pasar o ferro e dobrar. Mamá vai ao río moi cedo, xusto cando nace o sol. Di que así ten máis sitio para ela, pero eu sei ben que é porque a xente non a mira ben. Os mércores tamén cheira empanada acabada de enfornar. Cando mamá ten a roupa arrombada, ponse a amasar e a preparar o amoado con chocos fresquiños que lle traen os mariñeiros. Eu axudo a sempre. Amasar préstame, pero limpar os chocos dame moito noxo. Quedan as más negras e cheirentas e os cativos fan burla de min. Eu quería que a empanada fose para casa, pero mamá repite unha e outra vez que hai que compartir cos que teñen menos que nós, aínda que nos teñamos xa ben pouco. Para que non me anoxe, dame un bico e as cunchas dos chocos, coas que fago barquiños con mensaxes secretas. Quizáis algún deles atravese o océano e se atope con papá. Podo ir contigo hoxe? É a pregunta que fago cada mércores e que sempre ten a mesma resposta. Non, esa aínda moi pequena. Ela teima en que o entenderei cando sexa maior, pero eu xa me canso de tanto agardar para facer entender as cousas. Achego a macesante refugando para axudala, que sei que para carrexar son grande abondo. O recendo a empanada faime esquecer o enfado. E se collese o cornecho. Ninguén se ia decatar. E como todos os mércores, collo o cornecho aínda quente e meto no peto. Desde a casa, semella que podemos tocar a illa coas mans, pero as cousas non sempre son como parecen. E na buceta de Faustino tárdase 20 minutos en chegar. Se hai marusía ou temporal, 10 minutos máis. Eu non lle teño medo ao mar ao volto, pero aínda así nunca podo ir. De maior voume embarcar como papá. Por iso me achego sempre que podo onde dona Ernestina, para que me aprenda todo o necesario para dar a volta ao mundo. Mamá di que estou tola, pero non me vou quedar aquí a ver a vida pasar, limpando a roupa sucia dos demais sen gañar un can. Aínda lembro cando quedara varado aquel barco enorme diante da illa. As roupas que mamá lavaba daquela estaban ategadas de piollos. Que fastío. Ti tamén vas á illa? A pregunta dun rapaz que vía por primeira vez pilloume de sorpresa. Non, só veño a acompañar a miña nai. Pois que mágoa. Mamá falou coa nai do rapaz e non sei que argallaron, pero fixeron o aceno de que podía subir, por fin. Sentí unha mestura de alegría, emoción e un chisquiño de medo. Na vila falábanse moitas cousas, pero eu non sabía o que acontecía. E por que mamá tiña que lavarlle roupa e comida a xente que non coñecíamos de nada. Que ben que veñas, dixo o rapaz sorrindo. Eu chamome Xulio, e ti? E antes de que me dese tempo a responder, preguntou: o teu pai tamén está preso? Na vila, todos sabían que o meu pai marchara ao pouco de empezar a guerra. Ninguén o amentaba, eu afixérame a que existise só nos meus pensamentos. Díxenlle que non, que papá marchara a América a traballar, e que moi pronto viría a levarnos con el. O certo é que nin se despediu, nunca unha carta mandou. Eu sei que agarda por nós, aínda que mamá non queira falar del. Moi pronto cando é? Preguntou Xulio. Pois algún día, contestei tallante e aí morreu o conto. Xulio dixo que nunca falaba con ninguén do pai, que lle daba vergoña e que por culpa dela a familia inteira pasaba fame e medo. Contou que os insultaban pola rúa e que lles chamaban os roxos, pero que comigo era distinto, non lle daba lacha ningún a falarme del. No medio da travesía xa éramos cómplices. Xulio parecía de fiar e decidín contarlle os meus plans. Sabes que xusto aquí hai soterrado un tesouro? Iso son lerias, retrucou desconfiado. Non tal, díxome o meu pai, que lé moito. Antes de marchar, agoselloume cun libro que fala dun submarino que andaba a procura dese tesouro. Aquí mesmo. Xulio ao principio desconfiou, pero eu conteille a historia polo miúdo e o entusiasmo del foi medrando. Podemos ir buscalo nós, dixo moi baixiño. Eu non quero pasar fame, ter que vestir roupa emprestada e remendada 1000 veces.
Quedou un silencio e deume moita pena. Non lle quitaba ollo a empanada, que estaba tapada cun trapo. Para cambiar de tema e tirarlle a tristura da cara, trouleille. Pois tes uns pantalóns ben vistosos. Fixomos a miña nai co resto da bandeira do barco de papá, antes de que llo quitaxen o levasen ao preso. A Garda Civil apareceu un día na casa acusando que era dunha bandeira comunista do sindicato. Mamá tivo que sacar os restos da tea amarela para amosarlle que non era así a cousa. Sei que algún veciño nos denunciara, unha vez máis. O garda díxolle a mamá que andasen con cuidado e que mirasen ben as cunetas, que igual aparecía o meu pai nalgunha delas. Cando vimos cara a illa, no camión do peixe, ela non deixa de mirar nas gabias apretando os puños. Pensa que non me decato, pero non lle deu tempo a acabar de contar. Faustino berrou que xa chegaramos e amarrou a buceta. Nunca vira esta parte da illa, nin a torreta, nin o enreixado, nin os gardas con fuxís que vixiaban os centos de homes que agardaban detrás deles, coa fame e o medo nos ollos. Desde a nosa casa só se vían unhas poucas árbores e a ponte. Mais nada, as cousas non sempre son como parecen. Un dos gardas falou con mamá, pedoulle a documentación e colleu a roupa e a empanada. Espero que non se queda con ela o cabrón, dixo mamá entre dentes e colleu mamán. Sentamos nunha pedra do peirao, vendo como Xulio e nai falaban a través do enreixado cun home fraco. Había máis mulleres e máis nenos que se amoreaban nas reixas. Non sei ben o que pasou. Escoitei berrar, preso a fuga! Logo varios disparos. Mamá dicía que botaban bombas de palenque, pero non son parva. Non había festa ningunha. Xa non son unha nena. Só había un rebumbio de laios e brúos e moito medo. Mamá abrazoume e tapoume a cara co seu peito. Non puiden ver máis nada. Só recoñecín a voz de Xulio chorando. Papá, papá, volve conos para casa. Non quero que morras. Faustino colleu os cabos moi apurado, moi serio. Vámonos, que anda hoxe o máis revolto. Eu non vin marusía ningunha, pero non lle quixen levar a contra. Escoitamos máis disparos e o barullo parou de súpeto. Liscade, roxas de merda, dicían os gardas. Mamá soltoume e puiden ver como apuntaban un home con os fusís, mentre uns velliños comían cousas que apañaban no chan. Fixemos a travesía de volta en silencio, cada quen cos seus pensamentos. A min aínda non me pasara o susto e non paraba de tremer. Non entendín nada do que sucedeu, nin nada entendo desta guerra estúpida. A Xulio caíanlle as vaguas e os mocos, e quixen darlle o meu pano. E ao meter a man no peto, lembrei que usara para envolver o cornecho da empanada, que estaba aínda morno. Deille o pano e o corrosco. Alegrouse moito e partiu non dous. Este para a miña irmá pequena, dixo coa boca chea. Comeu a súa parte nun tris e outra envolveuna con agarimo, como que engarda unha xoia. Ao chegarmos ao porto, Xulio seguía triste. A felicidade do cornecho durara ben pouco. O próximo mércores emprestoche o libro do submarino e tesouros afundidos, paréceche? Vale, e argallamos o rescate. Agromoulle, desta vez sí, un sorriso de orella a orella. Cheguei a casa, collín o libro e abrino. A letra de papá dicía con tinta vermella: a miña filla Teresa, a forza e a liberdade de todas as ondas do mar. Moitas grazas. Moitas gracias, Eva. Non teño sonido. Non teño sonido.